extraordinario que solicitou a Asociación de Veciños do Cristo con outras asociacións, un premio extraordinario debido ao proxecto da circulación presentada o 20 de julio neste Concello, que está a exposición pública desde ese día. Primeiro, eu quería a ver se guardamos un pouco de silencio todos para que todo o mundo poida intervir con respecto ás palabras solicitadas. Pero non hai micrófono. Micro non hai. Vamos a intentar levantar a voz o máximo posible, pero neste que hasta aquí non hubo micro nunca, ni o hai, de momento. Bien, entón vamos a intentar, se guardamos silencio, levantamos todos un pouquinho a voz, pois podemos enterrar. Bueno, en primeiro lugar, como xa dixen antes, primeiro dar as gracias a todos os veciños por a colaboración que estamos tendo con todo este proxecto, darle gracias tamén por a súa información, porque preocuparonse de ter uns técnicos que fueran intercambiando impresións e dando información tamén ao Concello, despois de facer pois, un traballo a pé, e o máis importante que foi fundamental para agradecer aos veciños que por fin hemos decidido darle marcha atrás a este proxecto, convocar unha comisión de mobilidade para que entre todos, tanto os grupos políticos con representación neste ayuntamiento e ao mesmo tempo técnicos da plaza, coa asociación de veciños, para participar na comisión de mobilidade para que todo este proxecto, que se algún día se chega a realizar, que é o que temos que mirar se é necesario ou non é necesario, nesa comisión de mobilidade vai ser a facer esa valoración. Hai que reconocer que os colectivos de veciños foron máis ágiles que a administración. Neste caso, o Concello ainda non ten toda a documentación, porque, digo, levamos desde o 22 de julio que se presentou esta documentación, os técnicos están traballando, pero quedou claro. Decir tamén que, bueno, despois do escrito presentado tamén por os colectivos, se solicitou a Consellería un mes máis de plazo hasta setembro, e dannos ese plazo e incluso se pode ampliar, independientemente xa de que vamos, por lo menos por parte do Goberno, rechazar xa ese viaje, retirarlo, buscar outras alternativas e intentar consensualas para que de alguna forma pois o que se faga en Moaña que sea, pois bueno, os pasos que deamos que non sea cortar Moaña pola mitad, como isto é o que pasa, e ao mesmo tempo pois tomar unha decisión entre todos e ao mesmo tempo, bueno, pois darlle calidade de vida a Moaña e aos veciños de Moaña. Penso que tal como se plantea, polo menos en algunha parte, pois non ofrece moita calidade de vida aos veciños. Entón, vamos a pasar a palabra ao proponente da moción, que neste caso é a Asociación de Veciños o Cristo sobre o proxecto da variante de Moaña, e ao mesmo tempo despois se lle pasarán tamén a palabra que solicitaron por registro. Hai 6 palabras pedidas, e o que pido por favor que escutemos con respecto a todos, para que todos os que teñen que decir pois podernos entender, como non hai megafonía. Entón paso a palabra a proponente da moción, a don Esteban Piñeiro, como representante do veciño. Por favor, se pode levantar a voz para... Boas tardes a todos, sobre todo moitas gracias pola vosa asistencia e o interés de cara a este proxecto que a Xunta presentou. Vou ler un poquinho a moción que se solicitou en principio por escrito ao Concello, que xa vemos que xa se obtiveron resultados como a prolongación da prazo de alegacións. Vou ler un poquinho o que é a moción. Co fin de tratar o tema da variante de Moaña e solicitar a ampliación do prazo para as alegacións aos veciños ata o 27 de setembro de 2012 polo menos. En representación dos veciños dos barrios afectados, consideramos que dita variante non é necesaria para Moaña, xa que existen alternativas moito máis prácticas e moito menos costosas para darlle solución ao tráfico en Moaña, sen ter que arruinar as poucas zonas verdes que nos quedan no centro urbano, os recursos tan ricos que temos nos nosos campos de cultivo, ademais dos trastornos que ocasiona dita obra a todos os veciños durante a súa execución. O desdobramento do corredor do Morrazo sí que se debería facer canto antes, xa que o perigo que conleva circular por el fai que moitos condutores
sigan indo pola PO 551 e colapsando, polo tanto, o centro de Moaña e Cangas. Do noso punto de vista, nos parece unha obra demasiado custosa e perxudicial, que vai dividir Moaña en dous, tan só para que determinados vehículos aforren 3 a 5 minutos en chegar dunha punta de Moaña a outra, se que realmente se aforra algo. Iso é algo que teria que estudiar, agora se vai estudiar co sistema de mobilidade. A decisión que queremos que adopten todos os partidos políticos, ou que esperamos que adopten, é que ponen a súa postura en contra desta obra e, polo tanto, a favor dos veciños que, ao fin e ao cabo, son representados por vostedes. Por vostedes, me refiro aos políticos, por suposto. En consideración de todo o exposto, se solicita a Corporación Municipal de Moaña adopte o seguinte acordo: que se solicite da Xunta de Galicia a retirada do proxecto da variante de Moaña por non responder ás verdadeiras necesidades dos veciños e se substitúa por accións concretas de humanización e mellora de seguridade viaria nas estradas 313 e 551, así como o resto das vías que vertebran as distintas parroquias afectadas, priorizando o desdobramento do corredor como solución última ao tráfico entre Grande e Cangas e Bueu. Isto é o escrito que se remitiu ao Concello para solicitar este pleno extraordinario, sobre todo. E, bueno, eu quixera, para a xente que mellor non está ainda moi enterada de como está o proxecto, se permiso local, quixera explicar un pouquiño o trazado de proxecto. Eu, desde logo, non son técnico, nin arquitecto, nin nada disso, hai moitos detalles que se me poden escapar, pero vamos a dar un pouquiño por encima, sin entrar moito en detalle, como discurriría todas as estradas do centro de Moaña. Non sei se mirades desde aí. Mirades mesmo, non? Isto empezaría na rotonda, esta rotonda empezaría na Porta do Sol, isto daqui sería o que é o Bar Chiquitos, discurriría hacia a zona do que é a Carballeira de Bronlle, que vería sendo por aquí, aproximadamente. Por aquí está, que é a iglesia de Santa Eulalia. Chegaríamos con esta rotonda hasta a vía que sube a Meira da Riba. Esta vía, xa, vamos mirando no proxecto, que consiste nunha vía de 3 carrils, 2 de subida e un de baixada, un de subida para tráfico lento e outro para tráfico algo máis rápido. Estas zonas verdes que se miran por aquí, isto pintado de verde, quere dicir recheo, digamos, levantamentos de nivel do terreno para que discurra esa estrada. Vemos que as estradas digamos, secundarias para camiños ou carreteras de servicio para vivendas, campos e demais, prácticamente todas lle fan un pequeno desvío, unha ponte e vías de servicio laterales que desde logo comen moito terreno. Cando realmente o que buscamos pois é que sea unha carretera que vertebre as carreteras que xa existen. Desde Meira de Arriba, isto por aquí aproximadamente sería agrícola que é no alto de, vamos, na zona de Rigón. Non se me explicará? Que se estuvo algo fuerte. A circunvalación continúa hacia Cruzal por estes campos todos. Isto sería a subida hacia a zona alta de Ribón, digamos que por aquí a subida hacia Pombal. Por favor, continúa, Tens que perdonar, pero isto tamén un pouquinho afónico, son moitos días tamén falando. Se baixamos un pouquinho a voz ou baixamos de falar, pois que nos escuitaredes mellor, vale? Gracias. Levanta o volumen ti. Eu trataré de levantar o que poida. Aquí está esta parte onde están estas franxas, estas rayiñas rojas, ou apenas se aprecia. Isto sería escarbado no terreno. Se é onde, digamos, o nivel do terreno vai quedar máis alto que o que é a carretera. Esta ponte que hai aquí é a que transcurre por riba do río da Fraga
Esta volta que se mira por aquí é a que está na zona da Moca, a que vai a dar a parte de atrás da fábrica dos Brencas. Vemos que as vías de servicio aquí se fan toda esta volta, incluso hai algunhas que chegan hasta aquí, cortan, ni siquiera as prolongan hasta os camiños carreteras que existen. Esta rotonda iría instalada donde está a vía que vai hacia Berrucedo. Isto é a zona de Pozo Negro. E por aquí este é o monte que está pola parte de arriba do que é o Pazo do Rosal. Isto iría sendo o Pazo Rosal, por aquí. E iría dar a carretera que vai hacia o Instituto da Paralalla. Esta nave de aquí, que se mira aquí usada, ven sendo Talleres Veiga. E aquí se fai unha ponte, e isto todo vai rellenado xunto con todo isto. Isto é un talud que alcanza unha altura de 12 metros de altura, que iría todo aterrado totalmente desde a carretera que vai aos institutos, prácticamente, hasta a estrada que sube ao Redondo. Digamos que por aquí estaría o Puerto de Guardia Civil, estes son os edificios de Cordeiro, e vemos que pasa por aquí unha cota bastante alta para chegar ao Monte do Carrechal, con outra ponte pasando por riba da carretera do Redondo. E aquí vemos que corta o terreno, tamén baixa un nivel, e esta rotonda iría instalada no Monte do Carrechal, no que actualmente ahora baixamos, esta estrada que actualmente baixamos ahora polo Pedroso, continuaría por aquí, e a carretera que dá a volta por detrás dos edificios do Rosal. Permiso. Desde esta rotonda vemos que vai hacia a carretera da 313, hacia Marín, atravesando todo a zona de Rial d'Arca, que son zonas de cultivo moi ricas, zonas fluviales, donde hai moito manantial, donde hai zonas que desde logo se poden aproveitar, se pode dar moi boa salida a esta zona, e aproveitar de outra maneira, desde logo, que non sea metendo unha carretera polo medio. E vemos outra vez como as vías de servicio chegan hasta aquí, quedan cortadas, o igual que aquí e aquí. Non a continúan, digamos, hasta outra salida. Digamos que temos que entrar por aquí sempre e volver outra vez por onde viñemos. Bueno, como decíamos, esta rotonda vai ubicada na 313. Isto por aquí ven sendo a estación de servicio, como vedes. E iría atravesando por estes campos, todo pola zona de abaixo do pasante. Con estas vemos outra vez o caso das vías de servicio totalmente cortadas, sin salidas, e vemos como aquí elevan o terreo para facer esta ponte para darle servicio á carretera que continúa hacia Redomuiño, hacia a zona, digamos, de atrás do cementerio. Por aquí ahora mismo non se aprecia, pero digamos por onde estou movendo ahora mismo a manciña esta é por onde discurre a carretera actual. O sea, fixadevos a volta que nos van dar para atrás só polo tema de que aquí baixan o terreo e para aquí darle esta cota alta, ¿no? Continuamos polo este Monte da Sal de todo, un monte que vai quedar totalmente cortado, totalmente trincherado, hasta a zona de Santeiros. Isto ven sendo o depósito de agua que está na zona de Santeiros, isto sería esa de arriba. Esta sería esta carretera que vemos por aquí, que veríamos que é a que vai hacia San Martiño. Aquí, en principio, según se ve no proxecto, se precia, quedaría totalmente cortada. Aquí, xa que o terreo desde esta empeza a elevarse para facer esta ponte para continuar esta vía por aquí. Vemos que aquí tamén sigue trincherando o terreo.
E vemos tamén outra vez o caso das vías de servicio. Perdón, no, esta non. Esta en este caso podemos entrar por aquí e sair por aquí. E esta rotonda que vai ubicada xusto antes da zona da Fonte da Pedra, digamos, esta carretera vai hacia San Martiño. Aquí, neste trozo do plano non sale, pero esta subida de aquí é a que actualmente podríamos para acceder á vía rápida, hacia a rotonda de Pasarín. Pois esta vía quedaría aquí cortada, xa que esta circunvalación ou esta variante que nos queren poñer en Moaña aquí baixarían o terreno de nivel. Entón, chegaríamos aquí e nos toparíamos cunha valla e o terreno cortado totalmente. Aquí si vemos que as vías de servicio tamén siguen salir. E aquí observamos tamén, ao estar esta rotonda aquí, que, por exemplo, os veciños de San Martiño, para estas casas que están aquí, sobre todo, si quixeran acceder á vía rápida, tenían que ir hacia atrás por esta vía, entrar na rotonda e volver a salir aquí. Digamos, estas son motas que ahora habría que ir desarrollando co tema de mobilidade, que é outra cousa que hai que analizar ahora noutro apartado. Aquí vemos como a vía continúa hasta o que é a rotonda de Pasarín, e isto todo por aquí sería o corredor. Entón, isto é unha cousa así, a grosso modo, do que sería o proxecto. Aquí vemos un plano máis general. E, bueno, por a miña parte, pois, tería moitas máis cosas que aportar ainda, pero, bueno, digamos que tamén hai xente que ten a palabra pedida, vamos a deixar a repartir un poquinho o tema. A afección despois da carrera... Despois entramos... Bien, hai 6 palabras pedidas. Se os grupos teñen a vez, damos primeiro a palabra